Ola, chámome Lucía e hoxe vou falar do libro Eu de maior quero ser, de Rosa Aneiros. Este libro trata de un grupo de universitarios que residen en Compostela. Están no seu derradeiro ano de carreira e o curso pronto chegará ao seu fin. Os personaxes principais son Ainhoa, Cris, María, Miguel e Fran. A todos se lle está facendo complicado o curso, polo que organizan as tarefas diarias. Ao longo do libro haberá enfados por diversos motivos, namoramentos entre eles, festas que organizan para xuntarse con amigos, etc. A pesar disto, tamén se terán que centrar nos estudos, aínda que non é doado coa calor que fai. A autora deste libro é Rosa Aneiros. Naceu en Meirás, Valdoviño, en 1976. É xornalista e traballa no Consello da Cultura Galega. Algunhas das súas obras son Resistencia, Sibila, Xelís o guieiro das botellas de mar e Catro plumas de dinosauro. Neste libro non teño unha personaxe preferida, xa que todos me gustaron. Aínda que coa que máis me identifico é con Ainhoa. Este libro é bastante sinxelo de comprender e, en xeral, ten un vocabulario axeitado. Recomendo para a xente que lle gustan os libros tranquilos pero entretidos. Adeus!